Ola, querida xentiña madrugadora, Dios mío, que chegades sempre antes que min. E casi podo saber quen chegou antes que min, antes de saber quen chegou antes que min. Nieves Álvarez, como sempre. Monse, hola, que tal? Moi boas a todas. Na serra de Galiñeiro fixo un calor de morte. Aquí tamén, hoxe, fixo un calor de morte. Fixo un calor como para poder ir á playa. Pasa que eu fun traballar á horta, pero... Hola, que tal? Moi boas tardes, boas noites desde Outeiro de Rei, de Lugo. Hola, Chelo, que tal? Tamén a tarea feita, pulgares arriba. Ah, que ben! Moi ben, pois sí, porque, mira, estades igualados. 8-8. É a primeira vez, hasta allí se quería unha foto, pero vais a mover moi rápido. Pero mola moito que estea igualado, que a vou... Ai, xa non está... Xa non está igualado, non me dá tempo. Hola, que tal, María? Moi boas noites. Hola, Susana. Maica Serrano, moi boa tarde. Moi boa tarde, Cruz. Que tal? Mónica. Hola, son Mónica de Nigrán. Hola, Mónica de Nigrán, que tal? Moi boa tarde e moi benvida á miña cociña. Aquí é obligatorio ter o café preparado. O sea, eu café non, pero teño o meu té. De erva, Luísa, que é moi relajante, moi boa para agora, para as noites, para descansar. Ben, moi boas tardes, Anuscas, como estás? José Luís, de Vilanova, estou genial. Vilanova, moi boa terra de repolos, de cebolas, de viño, é que en Vilanova hai de todo. Julia Lorenzo, que tal? Hola, Julia, de Vigui, supoño que será de Vigo. Hola, Xavier, como non, Xavier, moi boa tarde, que está sempre, de todas as veces, sempre está aí. Gracia, que tal? Moi boa tarde, Gracia. Que tal estuvo o tempo hoxe por alá pola túa terriña, tan lonxe? Boas tardes, Anuska. Boas noites a todos desde Ourense, nos di Belén. Ai, Dios mío, que calor teño. Boas tardes, boas noites. Gracias, guapa. José Luís, é que non é un cumplido. É que eu sei que tendes moi boa verdura. De feito, aquí a Ribeira veñen a vender todos os sábados as de Vilanova, as de toda a vida de Vilanova, veñen a vender verdura. E cando non teño, Julia, xa entendemos que era viejo, non vi. O sea, que cando eu non teño verdura vou a coller as de Vilanova, porque é unha boa verdura. Desde Coruña City, desde la Coro, Meli. Danos un saludiño. Moi boa tarde, Meli. Javier, dinos, hola, Nusca, boas tardes desde Barcelona. Desde Barcelona, pero gallego, non? Creo que se yo preguntín algunha vez, porque non sei por que me sona o apellido este así tan... diferente, non? Iba a dicir extraño, pero extraño non é. Dirás ti, eu teño o de toda a vida. É normal. Pero para min é diferente, sóname. Manolo, dinos boas tardes, boas noites, Nusca, moi boa noite, Manolo. Creo que vamos a ter que facer unha encuesta, ojalá se pudera facer aquí agora mismo a encuesta, pero creo que non se pode. Para saber, non, este é para compartir, isto non é, e nosotros non quero andar, non vai a ser que bloqueo os chats, eu quero lervos. Cristian, canto me tardabas, Cris? Estabas a facer o café? Está haciendo unha primavera linda e con buen tiempo. Me alegro muchísimo, pois a plantar de todo xa, gracias. Xa estades en tempo de plantar berenjenas, non? Tomates, pimentos, que guai, volver a empezar outra vez con esa plantación. Hola, me llegou el aviso e aquí estoy. Que tal todos? Todos moi ben, Rosalía. Ahora que chegastes, estamos todos genial, estamos todos moi ben. Hola, desde o Galiñeiro, solidariedade con todos os afectados pola Dana. O meu cariño tamén para todos os afectados. Aquí en Ribeira, onte saliron 2 trailers cargadiños. O primeiro encheuse nun momento, o segundo tuvo que vir porque había moita máis xente que queríamos donar. Esa estaba o trailer cheo a tope e tamén saleu daqui con agua, con alimentos e cousas como de primeira necesidade, non? Así que un bico para todos os afectados. Como estás, Nusca? Un saludo desde Alta de Entrecruces, Carballo. Menos mal que me puxestes Carballo, porque se me puxera solo Alta de Entrecruces, supoño que será unha aldea de Carballo.
Pois benvida, María del Carmen. Buenas noches, buenas tardes desde Cáceres. Belén, hola, que tal? Joaquín, dinos boas noites desde Gran Canaria. Supoño que en Gran Canaria hoxe facería moi bo tempo tamén, non, Joaquín? Pero aquí non tivemos nada que envidiar, porque aquí fixo un calor todo o día, o sea, eu fui traballar á horta que tiña cousas que facer, miña nai peor que a min aínda, porque hai que plantar aquí, hai que plantar alá, hai que levantar aquilo, hai que facer aquí, venme buscar. Bueno, lopo, veña, vamos para a horta, pouco máis non temos volta da horta, Dios mío. Empezamos por unha esquina, empezamos pola outra, empezamos a facer, moito hai para facer, por culpa de que este ano, como choveu tantísimo en setiembre, outubro, estuvo tan feo e tan a chover, quedaron traballos atrasados, e cousas que non se puderon plantar a tempo, que non se puderon sementar, un pouco un desastre, pero bueno, aí estamos, non perdemos a esperanza. A ver, vamos a empezar cas preguntas. Mira, ai, Dios mío. Hola, xa que me falas de infusións, dinos María Sánchez, eu boto menta con erva luísa e collo fresca, agora á noite. Está ben? Home, claro que está ben. Eu na sei secar. Se nos dis como se cala, graciñas. Mira, María Sánchez, a menta pódela secar de igual maneira que se seca a erva luísa. Eu voucho explicar aquí moi brevemente, pero teño un vídeo no meu canal de YouTube de como se seca a erva luísa. É o mesmo procedimento para a menta tamén, pero que non che quepa dúda que a podes tomar fresca, o sea, fresca. Eu esta teño a deshidratada, porque a erva luísa a finales de verán, aquí na miña zona, por culpa da humedad que temos e por culpa da temperatura, colle oidio, colle un hongo. Non é que nos faga mal a nós, pero eu non a trato porque a consumo todo o ano. Entón, non lle boto nada de nada, non lle boto nada. Entón, antes de que empece a coller o polvillo blanco, xa quito toda, retiro ya a planta e secoa. Voucho explicar de todos os xeitos, pero quero que mires o vídeo porque digo pequenos detalles para que non haga fallos cando a queira secar, sabes? Monse, pregúntame se os búlgaros se poden conseguir, que conseguimos pouquiños, pero non sei se vivirán. Espera, que te digo. Vamos allá. Mirad, este é o meu bote de erva luísa. O sea, por eso vos digo que teño que retirala da horta en agosto ou así, cando empeza a floración, cando empeza a flor, xa lle quito, porque sei que a partir de aí vai-me a coller hongos. E como non quero tratala e non quero comer hongos, que o podo evitar, tan fácil como quitarlla, pois isto huele tamén, huele casi tan ben como a fresca, pero ten que estar moi ben seca, porque senón vai che a oler a mo, a húmedo, a frío. Bueno, pois ten que estar tan seca como que tal que así. Non sei se escoitou, eu escoitino moi ben, pero que... Ai, que ben a resente. Pois a menta, igualmente, sécala igual que a erva luísa. E a maneira de secala é tan delicada que non se pode usar nin deshidratador, nin se pode secar ao sol para nada, nin se pode secar no forno, nin, non sei, inventos nincúns. É sobre un paño blanco, é un sitio moi ventilado, iso sí, moi ventilado, e de vez en cando quitámola, cambiámola de trapo, por si cae algún bichiño, que sempre poden caer e morrer, e ímolo retirando, e esa é a maneira de secala. Que non lle dé o sol, que non lle dé humedad ninguna, e cando empece a crujir, járdase. Que idioma é ese? Juan Carlos, és gallego, de Galicia. Nos quiña, os búlgaros pódense congelar, é que conseguín uns pouquiños, pero non sei se congelín. Conseguín, creo que non queres dicir conseguín, creo que queres dicir é que congelín uns pouquiños e non sei se vivirán. Bueno, teño en tareas pendientes facervos tamén un vídeo de como congelar e como descongelar os búlgaros, pero espero que non os lavaras con agua, porque a agua vai a
cristalizar. A agua, a maneira de congelarse é como formando cuchillos, pequenos cuchillos, non? Aumenta de dimensión. Iso pode reventar os búlgaros. Entón, hai unha maneira genial de congelalos e unha de descongelalos, de reactivalos, porque están como adormecidos e pódense congelar pois, durante anos. Eu teño tido, e seguro que teño algún botiño no congelador olvidado. E xa, a raíz de que cando vacío o congelador para volver a meter outras cousas que teño que meter e poñer o vello arriba e o que quero guardar novo abaixo, encontrome con algún bote que dixo, Dios mío, perde cando é isto? Porque xa nin o bote me resulta familiar. Sacos descongelos reactivos e reactívanse perfectamente ben. Así que, sí, pódense congelar os búlgaros. Hola, guapa. Hola, que tal, María Souto? Sí, é unha aldea, cheguei a tempo para ver. Sí, é unha aldea, ou se cheguei a tempo... é unha aldea de Carballo. Moi ben, Mari Carmen. A mermelada de masán pódese facer? Cris, a masán non chega a facer mermelada, o sea, non che vou dicir que é algo imposible, porque pódese facer unha cousa moi parecida a unha mermelada, pero non sería mermelada, porque a mermelada do que sexa de fruta, sea de verdura, sea de hortaliza, do que sea, calquera tipo de mermelada, considérase aquelo que é a mitad fruta, verdura, calabaza, e con un 60% de azúcar, nada máis. Iso cociñado. Podes añadir pectina artificialmente ou estonándolle masán, botándolle tonas de masán. Ou tamén axudándolle a cuajar con limón, por exemplo. Hai diferentes maneiras dependendo de que tipo de fruta esteas querendo conservar, non? A masán neste caso, como di Cris, o que conseguimos poñendo masán a cociñar con azúcar é unha compota. O aspecto é de compota. Que se pode envasar ao vacío? Claro que sí que se pode. Pódese guardar tamén incluso en bolsas desas de Cif, especiales para congelador, e podémolo congelar. Facemos compota e congelámola, se non queremos pechala ao vacío. Que pasa co vacío? Que normalmente a compota non lle botamos a cantidad de azúcar que lle botamos a unha mermelada, porque a compota úsase, pois, ou para comer así a cucharadas, ou para mezclar con queso fresco, ou para facer unha empanada ou unhas empanadillas, ou para usar como de cobertura de algunha tarta, por exemplo, non? Pero non lle solemos botar a cantidad de azúcar que lle botamos a unha mermelada. Entón, que pasa aquí? Vai a cuajar porque a masán ten moitísima pectina. A pectina é un componente que, xunto co azúcar, que as moléculas que ofrece o azúcar, que a humedad da fruta e o desfacerse o azúcar, añadido a temperatura de cociñalo durante tempo para que evapore a agua, o que fai a pectina é que esos como que solidifique, que faga como unha especie de gelatina, non? Que é a consistencia que teñen as mermeladas. Pero hai frutas que conteñen máis pectina e outras que conteñen moitísima menos. Por exemplo, das máis, o membrillo. Por iso, co membrillo somos capaces a facer carne de membrillo para cortar co cuchillo, non? A masán ten moita pectina, por iso a masán é moi utilizada para añadirlle como espesante a, por exemplo, mermelada de naranxa ou de limón, ou, bueno, que se usa como espesante para outra fruta que non teña a suficiente pectina. Pero, claro, mermelada de masán, o que é propiamente dito o nombre mermelada de masán, non se fai, de feito non hai tampouco nin a vender, véndese compota sí, pero mermelada, pois non. Pero, bueno, igualmente ti podes facer a compota, ou, bueno, eu teño un vídeo tamén, supoño que o dis, porque tes ahora mismo moitas masáns, como a todos, os que temos masanseiros, ahora mismo, cando empezo o otoño, cando temos máis produto de masán, non? Máis cantidad. Eu o que suelo facer é facelas como coselas con canela, viño, mantequilla e azucre.
todo isto vai mesturado, podes cambiar o azúcar por mel, pode ser viño blanco ou viño tinto, bueno, o que fai é como un jarabe, o viño axúdalle a facer como un jarabe e fai como un mel, fai que a agua da masán se convirta como un gel. E iso meto en botes, como a mermelada igualmente, serros ao vacío, e iso utilizo para todo o ano xa. Por exemplo, queres facer unha empanada de masán, pois xa tes ese bote, jardo en botes así que son máis grandiños, que me son xa para unha empanadeira de facer unha empanada, e abro ese bote, o sea, é moi práctico. Así que recomendoche mirar o vídeo, ese, de como envasar masáns, que está... Mi madre que manda... E dixo, esta xente non me está escribindo. Ai, Dios mío. Pois tiña como parados os chats e a ordiñe para arriba e foronse. Así que, se me estabades preguntando algo que vos interesa que conteste, volvedeme a preguntar. E se non o vexo, porque escribides moitísima xente, volvede a preguntar. Non son despesadas ou pesados porque me preguntedes algo varias veces, hasta que o vexa. Boa tarde, chavalita! Hola, que tal? Ai, que lindo, Ai, que lindo! Ves, aquí está. Ainda pela moito, ainda non son capaz a bebelo, así que... que lindo! Para ti e para os miles de seguidores que tes. Un bico. Xentiña, idelle dando a me gusta para arriba, que non costa nada. Vou repetir que é totalmente gratuito, por favor, e para min é super importante. Se estades aquí e vos gusta estar aquí no directo e tal, é importante que lle deades o me gusta. Gracias, gracias, gracias. A mí non me salió mermelada, me quedou como un dulce de manzana, porque é imposible que sala mermelada porque non ten o cuaje necesario. De Barcelona soy, tengo a mi hermana aí. Aquí en Galicia, ou en Ribeira, Juan Francisco. Hola, boas noites, hola, que tal? Ana Rosa do Río, que tal? Tuve moita mazán, moitísimas, eu tamén, María, a verdad que tuve uns masanseiros, ainda os sigo tendo, porque teño 2 masanseiros que son de inverno, e entón, a ver, caíronme moitísimas co mal tempo, pero estaban como inmaduras aínda, hasta para metinas ao forno e estaban aínda moi agrias, pero bueno, eu como igual porque me gusta o agrio e o verde, pero preguntaba se vale a menta dos camiños para infusión. Cristina, eu recomendoche que se encontras menta nos camiños que a leves para a túa casa, que a poñas en calquera esquina da horta ou nunha maceta para teres a túa propia menta, porque non che recomendo para nada a menta dos camiños. Claro que vale, se sabes, ademais hai miles de tipos diferentes, miles ao mellor non, igualmente irín da moto, pero hai moitísimas clases diferentes de menta e de ervas nas cunetas, nos camiños que podemos tomar en infusións. Pero por que non che recomendo? Porque, mira, a xente cando vai andar e ten gana de facer pis, non espera a chegar á casa, fai pis na beira do camiño. Por exemplo, os cans, eu cando vou pasear cos cans, teñen todos a mexada na erva máis alta, todos pasan por ali e fan pis ali. Entón, non che recomendo as ervas do camiño porque non son moi, digamos, sanitariamente falando, non son moi axeitadas, pero se a reconoces leva para a casa. Hoy estuve sembrando, dinos Rosalía, buenas noches, como se hace la harina de castañas. Unha traballeira que flipas, moi traballoso, pero bueno, contesto despois. Yo estuve sembrando habas e guisantes, a ver lo que sale. Ademais, está moi ben a luna para sembrar chícharos, guisantes, tirabeques e todo, a ver lo que sale. Yo ya le di el dedito, nada máis entrar. Moi bien. Muchísimas gracias. Eso, como se fai a fariña de castañas? É tan fácil como pelar as castañas en crudo e poñelas a secar. Teñen que estar totalmente deshidratadas. Pódelas cortar en cachos se non tes unha procesadora despois moi potente porque quedan como a pedras, ou podes tamén deixalas enteiras se tes unha procesadora pero cunha potencia importante, o sea, que ten que ser unha máquina boa. E se non, cando as estonas, córtalas en cachos e deixalas secar, hasta que te louren, hasta que polo simple ruido sepas que aquilo está seco. E despois trituralas. Non máis, de pouquiño a pouquiño, porque se botas moitas,
van a facer como unha pasta abaixo e vai a estar moendo encima da mesma fariña, da mesma, e fai como unha precocción, Iso pásache tamén, por exemplo, co arroz, se queres facer a fariña de arroz ou de cebada, ou de centeo, ou mezclarlle algo. Se non botas de a poucos ou moves a procesadora, vai moendo no mismo e fai unha precocción, que é, por exemplo, o que se facía, o que fai, o mismo efecto que facían os muiños cando ibas a moer. O muiño empezaba a moer ás 7 da mañán, e cando paraba ás 5, ás 6 da tarde ou ás 8, ou cando parara o muiño e levantaban a pedra, a fariña que quedaba entre as dúas pedras de estar a moer todo o día, iso collía moitísimo calor. E esa fariña era como a polvos de talco, e chámase o óleo. Chámase porque, bueno, ou chamábase o óleo. E xa ten feita unha precocción de tanto calor de estar a moer as pedras todo o día sin parar. Esa fariña que iba quedando entre pedra e pedra estaba precociñada. Entón, ese óleo, chamábase o óleo, íbase buscar ao muiño a última hora da noite, antes de que pechara, para lle dar as papillas aos bebés. Era co que se alimentaban os bebés cando empezaban a comer papilla. Dábaselle o óleo. Entón, eso, se botades de poucas en poucas castañas, porque senón faivos unha precocción. Que pasa? Non pasa nada. Vos podedes usar igual esa fariña aínda que estea precociñada. O que non podedes é gardala, porque ca precocción, co calor, cría humedad. E a humedad ca fariña xa sabedes como se leva, que se bota a perder. Buenas noches. Como se ponen a secar las nueces? As nueces que xa tes quitada a cáscara verde, pois deixándoas en un cesto, nunha esquina, non ten moita... Podes estonar ou non estonalas, quitalas de dentro da concha ou non. O que nunca podes é cerralas nunha bolsa de plástico cerrada, porque unha gota de humedad que quede vai a criar vaho e vai a facer hongos, e tampouco na nevera. O sea, en un sitio airado, en un cesto e pousado, así, xa está. Para a mermelada hai que ajustar bien la cantidad de agua que se evapora. Si queda seca, será como un caramelo. En este caso, habrá que darle un pouco de agua para que suelte e quede espesa. A ver, vai a depender moito tamén da fruta que queiras facer a mermelada, ou da hortaliza, ou así. Non sempre lle hai que botar agua. Tampouco hai que cociñala durante a finalidade. A ver, calquera tipo de cousa que vayamos a envasar ao vacío, se a mermelada, se a compota, se o que sea, ten que facer un mínimo de cocción, entre 15 e 20 minutos cociñando a fruta, mínimo, porque ten que chegar a unha temperatura, tense que manter nesa temperatura, ten que matar as bacterias que haban no produto. E iso é unha das... O sea, de que pasen eses 15 ou 20 minutos a poderíamos apagar. Que pasa? Que despois hai mermeladas que xa a fruta ten moitísima agua e hai que estar aí máis tempo, a mellor, pois media hora, 40 minutos, unha hora, hasta que evapore toda a agua. E depende do que queiras conseguir. Tamén, claro, ten que ter unha consistencia un pouco líquida, porque ao enfriar as mermeladas tenden a espesar un pouco, pero non todas, Por exemplo, a de calabaza, como é unha carne tan ajuenta, tan cheiña de agua, como jardes a mermelada de calabaza, así che vai a quedar. É como a da fresa, por exemplo. Bueno, eu a fresa fajoa diferente como a todo mundo. Eu poñolle o azúcar que lle vou a botar na fruta cortada, poñolle o azúcar e deixo unha hora, 2 ou 3 ou o que sexa, para que críe a agua, para que solten a agua. Isto consigue que a mermelada teña un color espectacular e o aroma é inmenso, o sea, multiplícase, porque non sei se o fixestedes algunha vez de poñer a macerar fresas con pouco de azúcar, a agua, porque fai como un efecto de hidrólise, deshidrátase, non? A fresa, e solta a súa agua co contacto co azúcar. Esa agua arresende a fresa, que é como se fora un perfume de fresa. Entón eu fago así a mermelada de fresa. Eu non lle boto agua tampouco. E no caso da mermelada de fresa, tampouco espero a que se evapore moito a agua, porque logo colle consistencia e corpo.
casi prefiero que quede un pouco máis líquida que me quede moi dura, moi espesa, como un caramelo, como di aquí Lauliet. Supen dicilo ben, é difícil ese nombre porque nunca o lera, non sei se sabía pronuncialo. Pódese facer na casa fariña de castañas a con testín. Buenas noches, como se ponen a secar las nueces? A ver, onde están os comentarios novos? Yo soy de Cantabria, estoy poniendo mi nuevo negocio. Vamos a quitar de aquí a este. Ala, ay, Dios mío, a ver. Eso sobraba. Porfa, como hacer harina de castañas? Pois acabo de contestar, poñéndoas a secar e triturándoas. Basicamente é iso, Pero, bueno, eu teño feito, é unha traballeira increíble, o sea, ou moitas castañas tes e queres aproveitar, ou é unha traballeira. Eu casi prefiero facelas glacé, o sea, en almíbar, sabes, córtalas un pouco, bótalas a coser, un cuarto de hora todo máis, como moito 20 minutos, estónalas de maravilla, e fasque un almíbar, podes botar incluso unhas tonas de limón, un pouquiño de canela, almíbar e azúcar, e botas as castañas, pechas ao vacío. Casi prefiero eso que poñerme a facer 1 kilo de fariña de castañas. Prefiero comprar. Máis lonxe quedan os de Pontevedra, estamos a un tiro de pedra. Máis lonxe de que? A onde ides a ir e non me dixestedes nada? Nusca, pois eu vou a facer mermelada de freixoa, eu tamén, teño a que facer, de tamarillo, porque este ano hai un montón. De tamarillo quítase as cuñas, porque son durísimas, a min é que non me resulta moi agradable as cuñas. Pásame o mismo que a mermelada de moras, teño feito sin quitarlle a cuña, dame rabia porque, son tan duras que non me gustan. E os do tamarillo tamén, claro. Tomate do aire, non? Chamas de tamarillo ao tomate do aire. A ver. Aí está. Porfa. A ver, que pasou aquí? Vos estadesme vendo? Eu agora vou encontrar 500 mensajes. A ver. Sí, debín de bloquealos, esperad, Mi madriña, o que aí había, Dios mío. Xa dixía eu, vale, eu vexote, vale, perfecto. Nada, que debín de darlle ao pitoco que non era, como sempre, xa sabedes que son unha fosona, que, Nusca, é verdad, que a planta do tabaco é genial para ahuyentar a bichería dos bancales. Xa te preguntei pola radio, pero non dá tempo a contestar a todo. Que sepas, Celi, que teño a pregunta porque xa me pasaron, pero non dou tempo neste programa, pero esta semana vou xa contestar, aínda que xa conteste aquí agora. Hola, Elena, que tal? Eu nunca añado agua, deixo sempre a cuarta parte do azúcar na fruta dun día para outro e suelta moita agua. Bueno, Susa, Rilo, hai cousas que lle tes que botar, porque senón é moi seca. Bueno, eu é que fago mermeladas de moitas cousas, estou pensando así en pimentos, tomates e berenjenas e tal. Cristina, xa dicía eu que iso sobraba. Non, si, xa bloqueino no chat, por iso, bloqueino no canal, o sea, deixou de ver o meu canal. Non me fai falta, podía ir a vendelo a outro lado. É verdade, o da planta de tabaco. A planta de tabaco ten componentes que sí que é verdade que poden axudar a ahuyentar, non, incluso a matar algún tipo de pulgón, bueno, o pulgón todo, cochinillo ao mellor non, pero o pulgón pode ahuyentar bichos, pode che axudar a frenar a aparición de certos hongos, é buenísima, pero que pasa? Hai, como a do tabaco, hai plantas así.
que poden facer o mesmo beneficio. Porque a planta do tabaco non vale de nada plantala e deixala ali. Os bichos non van a ir ali a coller a planta para dicir, a ver se me fai mal. Entonces, ti podes ter a planta de tabaco e usala como pesticida, como fungicida, como preventivo, curativo de fungos, tampouco non o é, milagros a Lourdes. Hai que facer ou macerados, ou hai que facer infusións, ou hai que facer puríns, o sea, telo que preparar, non é algo, é como a cola de cabalo, é como a ortiga, é como a consuelda, como a bardana, hai tantas plantas que nos axudan, pero non por plantalas na horta xa fan o efecto, hai que tratalas, hai que transformalas en outra cousa para botarllas á bichería. Entón, a planta do tabaco sí, pero que sepas que dependendo de como a queiras usar, para o que a queiras usar, tes que facer ou un purín, ou un macerado, ou unha infusión, ou así. Non así de boas a primeiras ter tal. Eu cas fresas fago colín de fresa. Botollas ao yogur. Ai, que rico. Que rico. Culán. Bueno, culís. Como se fora unha mermelada moi líquida. Como un sirope, non? Faz sirope de fresa. Que guai. Sí, se ve. Vale, gracias. Hola, desde Lleida, me encantan tus vídeos, Nusca. Hola, Manuela, moi boa tarde, desde Lleida, encantada de saludarche. Fixeches moi ben, home, claro que fixen, aquí na miña casa mando eu. Hola, ¿me puedes decir si puede plantar un kiwi amarillo junto a los que son verdes? ¿Se pueden cruzar al hacer la polinización? Por supuesto que sí. A non ser que un dos kiwis, o amarillo ou o verde, estea preparado genéticamente, manipulado genéticamente para non facer cruce, cousa que desconoso e non o sei, pero calquera planta, que sea da mesma especie e que as poñas un ao lado da outra, corren o riesgo de polinizarse e de facer un cruce. Que pasa? Hai plantas que lles resulta máis complicado. Por exemplo, ti plantas margaritas amarillas, blancas e violetas. É casi imposible que na planta da violeta sala unha margarita amarilla, pero pode salir con un pétalo ou dous, ou, sabes, facer un cruce. Pero, por exemplo, nas fabas, sí que hai cruces, no millo tamén hai cruce, o sea, pode chegar a polinizarse. É que conste que eu de kiwis non controlo moito, pero vexo totalmente normal que se crucen. Outra cousa que se me está ocurrindo, porque pasa con outras plantas, que non floresan na mesma época, que non sei se o kiwi amarillo florece na mesma época que o kiwi verde. Eso sí que non o sei. Entón, se teñen as frutificación, a floración en diferentes etapas, pois xa non hai problema de cruce de polinización. Pero mira, é unha pregunta que me mola, que me gusta. Alicia Peláez, gracias por contarme. Vou a apuntala aquí porque a verdade é que quero sabelo. E así quedame aquí anotado. Quero sabelo porque non o sei, fijo. Entonces quero sabelo fijo. Non sabedes o que agradezo, o moito que agradezo, preguntas como me fai Alicia Peláez, non? Porque eu non teño problema ningún en dicir eso, non o sei. O sea, podo intuir, ao mellor, pola miña experiencia con outras plantas que son parecidas. A terceira vai a vencida. Non vou a ler a pregunta, pero estou pendiente de contestarche. A tres hai ves. Cando me facedes preguntas que sei, o que fago é repetir o que xa conoso. Pero se me facedes preguntas que non sei, aprendo cousas que desconocía. Porque eu son moi curiosa e se me preguntan algo que non sei, pois depois teño que estar a mirar, a ver como é, tal, hasta que sepa como é. Así que eu agradezo moito as preguntas como a de Alicia. Moitas gracias, Alicia. Vamos á terceira. Un abrazo desde Zurich, Carmen Bouzas, abrazo e bico incluído.
A ver se a terceira vai a vencida. Teño un bicho chamado porco da terra. É como un grillo grande. Ah, xa sei cal é. Como pode eliminalo? Isabel, tes un problema tocho, gordo. Chámase grillo topo. Creo que xa teño falado algunha vez del. Aquí non é moi común, pero sí que se empeza a ver porque só vin en dúas hortas. Na miña non, na dunhas, bueno, unha amiga, unha conocida. Chámase grillo topo. É un bicho importante porque ten unha envergadura de... O macho creo que é o máis grande, pode chegar a medir como 12 centímetros e a femia pode medir como entre 8 e 9 e tal. É moi parecido a un escarabajo, a un grillo. Ten como 3 partes de corpo, non? A cabeza, o tronco e a parte de atrás. É moi parecido a unha cucaracha, pero as patas de adiante son así. Teñen unhas patas carnosas, como un topo, igualito que un topo, que é unha toupeira, como se di en castellano? Topo. Bueno, pois teñenas igual, carnosas, gordiñas, pequeniñas. Mira, como as meniñas pequenas, manchime co bolígrafo. O sea, que as patas o que fan é escavar, como os topos, igualito que os topos. Escavan galerías por debaixo da terra, suben arriba e comen. Tamén se chama alacrán cebollero. Bueno, gustaríame que me mandaras unha foto, por si non é iso, estou equivocada, pero polas cadras que me das, pareceme que sí que é iso o que estou dicindo eu. Chamas alacrán cebollero porque come as cebolas. Come as cebolas, come os puerros, come os allos, comelle o tronco, as verduras, come de todo, A verdade é que come de todo. E destraja moito, porque imagínate que tes un tallo de cebolas ou de puerros e o que vai é a roer un pouco e vai o outro e roe un pouco e como vai por debaixo da terra, roeche todo. É un problema. Como acabar con el? A verdade é que non o sei. Pero, según leín, e vou a anotar tamén, pero según leín, é dificilísimo acabar con el por culpa de que está debaixo da terra. É como o problema dos topos. Que facemos cos topos que están debaixo da terra? Se non salen para arriba casi nunca, debaixo da terra nós non somos cero, non sabemos que facer. Entón, o grillo topo este tamén é un problema, Non che sei dicir porque non che sei axudar, pero hei de mirar tamén esa información. Boas, Nusca, que lle fago agora aos fisalis? Mermelada. Mira que o repito veces, para min, das millores mermeladas do mundo, mira que eu fago mermeladas de moitas clases, incluso mezclo cousas. Fago mermelada de verduras, de hortalizas e de frutas. Mesturo, dame igual, eu como moita mermelada, as mañás sobre todo, pero tamén en pasteles, en postres e así. Uso moito a mermelada. Para min, as millores mermeladas do mundo son a de pimentos, dame igual que sean de Padrón, que sean pimentos italianos, que sean pimentos morróns, rojos, verdes, amarillos, dame igual. Mermelada de pimento, de tomate e de fisalis. Espectacular. Ainda que a de limón tamén me gusta, pero aínda non cheguín a collerlle ben o toque a mermelada de limón, porque das recetas que eu vexo sempre lle quitan parte do limón. Eu non lle quero quitar nada, o sea, a mí non, mamá. Le quitamos lo blanco que... Vou facervos unha pregunta. Mira, aquí, Ana Isabel, isto é para outra chavala que preguntou, porfa, en el vivero me dieron algo específico para matar el grillo topo e me funcionou. Así que, pregunta, pero que era, un veneno para meterlle na galería? Ana Isabel, estou pendiente, porfa, contéstame. Supoño que sería unha especie de veneno para lle meteren dentro dos furadiños, non? Porque é moi raro que o grillo topo sale arriba. Sí que sale, pero... que vos estaba contando? Que vamos a facer unha pregunta. A ver, mirade como queda a erva luisa, hidratada total, o sea, que isto é maravilloso. O color é
un espectáculo. Mi má, pero manchime aquí tamén, Dios mío, pero eu. Só porque é unha meniña pequena. Dios mío. Manchime de bolígrafo por todo. Vos vedes o color desta erva luísa? Parece que a acabo de recoller da horta. A que sí? Un color brillante, siga rescendendo a lima limón, despois de estar e facerme esta infusión con este color tan boa, fermosísimo, parece agua de miel. Bueno, pois, mirade como era. Que barbaridade, o sea, era esta. Vos vedes a importancia de secar ben unha folla? Que barbaridade, que maravilla. Se a secades ben, cando o que facemos é só deshidratala, sin queimala, por iso non hai que poñela ao sol, sin chegar a queimala antes que de secala, por iso non se pode poñer no forno, por iso non lle pode dar a humedad, que non colla fungos nin nada de humedad. Se a secamos ben, cando se hidrata, cando poñemos na agua a hidratar, queda así de perfecta, como se fora fresca, como se a acabaras de coller da planta. A importancia de secar a erva luísa perfectamente, ou a menta, ou calquera outra cousa, ou o tomillo, ou o romeu, ou calquera outra cousa. Hai que secar de todo. Estuve na túa... a ver, oiches nusca, hoxe estuve pa túa terra en Carreira, visitando unha irmán que vive ali. Tes unha irmán en Carreira? Podelle que se apunte ás clases que vou empezar a dar esta semana, que non se me anotou casi ninguén. Todo o mundo só desde fora. Cando puxen o anuncio de que iba a empezar a dar clases de horta presenciales, debo de ter como 5.000 mensajes dicindo que pena que soi de tan lejos. E dixo eu, arre, chispa negra, pero todos os meus seguidores son de moi, moi lejano, como a REC. Todos viven moi lejos. Nada, non se me apuntou casi ninguén. Pero, bueno, aí vai. La ponía bajo tierra, alrededor de las plantas. Ah, sí. En que idioma habla? Un idioma que hai en España, en gallego. Vale, intento por terceira vez. Perfecto, Rochi, aquí estou eu. Limpando os bancais atopeime con moitos fungos, peido de lobo. A que se debe a como corregilo? Non é bo que nasan ali, porque as esporas van a quedar ali. Non é un fungo comestible, entonces vámoslo quitar, ali non o queremos, nin na composteira, nin en ningún lado. Como chegou aí? Se cho dixo eu. Dime se non fostes ao monte coller merda de cabalo, ou se ao mellor che deron estiércol de algún animal que ao mellor pasía no monte, ou que lle leven ao mellor erva donde hai un monte arredor, porque os fungos viñeron do bosque, do monte, do carón dun río, ou ao mellor vives ao lado do río. Tamén pode ser que as esporas, Rochi, que as esporas do fungo viaxen no vento, que é complicado, pero pode ser que viaxen moito, e tamén poden viaxar nas patiñas dos paxaros. Reprodúcese por esporas. E cando o peido de raposo, aquí dicimos de raposo, ti dis de lobo, pero me imagino que dis isto, son como uns bochiños parecidos a ovos, pero máis redondos, do tamaño dunha pelota de golf, máis ou menos, e que teñen un buratiño, cando están maduros, un buratiño arriba, que se a apretas é moi fofo e fai... e bota unhas esporas, por iso se chama peido de lobo, porque para liberar as esporas o que fai é... E ao mellor nas alas dun paxariño ou dunha mariposa ou algo que se pousara tamén puderon ir. Pero quitas e tiras á basura, non á composteira, porque senón pode ser que se reproduzan ali. Non queremos nada que non sea beneficioso para a horta de alguna maneira. Eu si che naceran outro tipo de setas, aínda que non foran, non sei, comestibles, no chan ou así, pois mira, pero
No bancal non, millor no bancal non, porque non se come, non é comestible e as esporas ali non fan nada. Entón, a quitalas. Cando son as clases en conxo, que me apunto? María Sánchez, xa estás tardando en apuntarte porque xa empezan este jueves. Esta semana eu vou empezar, aínda que sexa cunha persona sola, porque eu quero estar ali. E polo menos quero saludar e dicir, darlle as gracias. Claro, cunha persona sola non me cunde ir a Santiago dar clases. Teño que xuntar polo menos, non sei, pero un mínimo de 10 ou de 15 personas. Así estaría guai. O sea, así xa me cundiría ben. Por unha ou dúas personas non podo ir a Santiago, que me cadra moi longe. Pero, María, son os jueves ás 6 da tarde, de 6 a 7:30 ou así, máis ou menos é dunha hora e media de duración. E o bo que ten, María, é que te podes apuntar, por exemplo, un mes e despois dicirme, mira, para o mes non veño, non pasa nada, non che vou cobrar matrícula, nin un mes por adiantado, nin... Home, a ver, un mes por adiantado si pagas a primeiro de mes, como a todas as clases, para ese mes. Despois podes volver a retomar e volver a... Este mes vou, este mes non vou, este mes vou. Entón podes vir cando ti queiras. Así que, porfa, María, apúntate. E vémonos jueves. Si te apuntas, María, xa nos vemos este jueves ás 6 da tarde. Hai clases este martes. Eu apunteime. Hola, Margarita, Rosa Margaritas. Sí, claro. Vou a preparar agora, cando acabo o directo, vou a preparar un escrito para que nos pasen a través da Asociación de Veciños de Carreira, que vos pasen a información para dicir, vou facer tamén como unha especie de portas abertas para que veña quen queira, aínda que non teña pensado vir ás clases, ou como de portas abertas para que vexa como van a ser. Pero eu empezo, aínda que sea con solo unha persona. Depois, ao mellor, non podo seguir, porque, claro, entenderedes que ir clases particulares a unha persona sola, pois non cunde. Pero eu este martes empezo, dixen que empezaba e empezo. Outra cousa é que depois podamos seguir. Que mal sintonizado tengo el móvil, ni entiendo nada y la oigo hablar. David, pues vete, carretera y manta, si no entiendes, para que entres a... ¿Qué necesidad de escribir un comentario como el que has escrito? ¿Para qué? A ver, te aburres, David, marcha. Por donde has venido te marchas. Espera, ya te he hecho yo. Mira, que necesidad. Se non che gusta unha cousa, que necesidade tes de dicir non me gusta esta mierda? Que necesidade? É que non sei. Que necesidade ten a xente de entrar a dicir, pois lo que haces non me gusta. E a mí que me importa? Es que yo lo hago para la gente que le gusta, non para ti. Márchate. Non entres a... Ai, madre mía. Bueno, vamos a ver. Facer clases en Pontevedra? Caime moi lesos, Pero, Xeli, se me faz un grupo de 20 personas, vou. E se me axudas a encontrar local, porque eu en Pontevedra non conozco nada tampouco. Así que, se me xuntas grupo, vou. Prometo, xo Pontevedra, que é aí ao lado. Veña, va. Pois eu intento... Veña, Jesús, va. Pois eu intento por cuarta vez. Pódense comer as masáns que teñan un cachiño pequeno apodrentado. Pillei a miña nai tirando unha masán casi impecable á basura. Mira, cando estamos falando de algo que está podre, túa nai ten razón, Bueno, a ver, tampouco hai que ser moi extremistas. E non lle vou quitar a razón a túa nai. Nin xa vou a dar a ti, nin lle vou a dar a ela. Eu vou xa dicir o que eu sei e ti despois valoras se o queres comer ou non. Pero calquera cousa que teña mo, que estea podre, que teña como un lado con hongos ou con barrulento, non? Como con... Vense ben, que son hongos. Ou calquera peza de fruta que empece a estar podre, cando unha cousa pudre ou ten hongos, os hongos enraízan, fan exactamente o mesmo que unha lechuga. Ti plantas unha lechuga e aos 3 ou 4 días pode empezar a botarse raíces, non? Para crecer máis. Un hongo fai exactamente igual en unha peza de fruta. Ti podes ver
que a pesa de fruta está aquí dañada e só este cachiño, pero non sabemos que tipo de hongo ao mellor pode ter, e as raíces do hongo, aínda que ti vexas que está ben, quitas dese cacho e ves que está ben, pero ao mellor as raíces do hongo chegaron un pouquiño máis abaixo. Agora vai a depender de ti si queres consumilo ou non. Eu fago como a túa nai, eu tiro, porque, pero bueno, iso depende do que ti dixas. Hai moita xente que di, quítaselle o malo, e de feito, na miña casa, cando eu era pequena, ou estábamos todos inmunizados, ou non hai tanto de verdad no das raíces dos hongos, non? Pero bueno, cando empecín a estudiar agora de grande, dime de conta de, pois sí, pode ser posible que as raíces que cheguen máis ao profundo, e aínda que ti quites hasta o san, ti pensas que está san, pero ao mellor as raíces do hongo, ou o hongo en sí, está ocupando máis sitio do que ti eres capaz de percibir a simple vista. Entonces, ao mellor deberías de non comelo. Pero bueno, ti agora tes información, fai o que podas. Eu non podo, Nusca, telo que teño que traballar como me gustaría estar aí, sería ser un finde. Manolo, mira, é que mo dixo moita xente, eu sei que a xente que me seguides son de xente que tendes máis ou menos a miña edad. Borralla! Menuda festa me teñen aí os cans. Non sei que debe de estar pasando por aí o jabalí ou algo. Pois, que mo está dicindo moita xente porque estades traballando e claro, pola semana non podedes. Pero ao mellor valoro en facer algunhas clases, por exemplo, pero non como para todo o ano, porque claro, ocupar todo o ano, todo o fin de semana para min, faiseme costa arriba, vaime a costar un pouco. Entonces, ao mellor fago, pois un mes ou 2 meses de ir a un sitio, dar clases, por exemplo, os sábados, ou os domingos ao mediodía, ou despois do mediodía, ou algo así. Esperade que vou mirar que fan. Oi, lastimime. Que pasa? Nada. Estaban a ladrar todos os cans da aldea, así que me imagino que alguén igual sí que pasou por aí. A ver, donde son as clases este martes? Por si me vai mellor. Como si che vai mellor? María, eu pensei que... Pero donde te apuntastes? Porque, a ver, as de Santiago van a través... A ver, as clases de Santiago son os jueves, de 6 a 7:30 máis ou menos, e van a través de unha asociación que se chama Vía Láctea. E as de Carreira, as que se fan en Ribeira, en Carreira, son en Carreira, na Casa de Cultura de Carreira, e son a través da asociación de veciños de Carreira. Entón, claro, se te apuntastes en Santiago, para vir a Carreira, a Ribeira, terías que apuntar na outra asociación. Son asociacións diferentes que me están axudando a encontrar o local, están axudando a difundir, a encontrar xente. A verdad que me están axudando un montón, tanto unha como a outra están me axudando un montón, e non saben o que yo agradezo, porque ao estar empezando así... Entón, eu non sei onde te apuntastes, María, pero, eso, os martes en Carreira, Ribeira, Carreira. Ola, teño un problema na miña horta. A miña finca é moi húmeda e teño moitos bichos que me comen as raíces. Claro, que podo facer? Teño gusano gris, rosquillas, larva... Tipuda, estou desesperada. Mira, Beatriz, se tes unha horta moi húmeda, cando chove moito vai a estar encharcada. E vai a pasar que van a proliferar bichos que son máis da humedad. O malo é que as plantas, cando teñen demasiada humedad, dame igual o tipo de planta, sea de raíz como pode ser unha remolacha, un rábano, ou unha zanahoria, unha cebola ou un puerro, como plantas que son aéreas, lechuga, repolo, brécol, coliflor, dame igual o tipo de planta. Se está demasiado húmedo non van a desarrollar as raíces ben. No caso das que son de dentro da terra, tipo remolacha, zanahoria, puerro, cebola, allos,
vanche a pudrir, porque teñen que medrar gracias ao bulbo. Se o bulbo non enraiza ben por culpa de tanta humedad, non desarrolla e pudre. E no caso dos repolos e lechugas, tampouco poden estar en humedad, o sea, nunha humedad constante como se fora en lama. Non poden porque non sobreviven, non están preparadas genéticamente para soportar tanta humedad. O sea, humedad sí, pero drenada. O sea, que ti collas esa terra que estea mollada, pero solta. Como vos teño enseñado moitas veces, a miña terra ten que estar solta. Acaba de chover e vas coller a terra cas mans e está solta. Si colles e podes facer unha pelota de terra, é imposible que aí non cresa nada, non pode crecer un repolo, non pode crecer nada, porque as raíces non son capaces de desarrollar, é demasiado a agua. Entón, querida Beatriz, plantéate seriamente en facer na túa horta uns cuantos bancales de obra. Esta é unha recomendación porque eu só estuve de madeira, túvenos de cachos de cousas que facía o que podía e ao final acabinos facendo de obra. Plantéate facelos. Hai xente que me di, é que claro, é que facer eso, claro, hai que comprar bloques, hai que comprar area, cemento, pois ladrillos, ou que che faga falta. Claro que sí, pero ti tens que valorar canto necesitas plantar nunha horta. Si che dá igual, non o fajas, pero se eres unha persona que estás comprometida con plantar, con comer a túa propia comida, e como no caso desta amiga Beatriz Búa é un apellido, Loureiro, que bonito apellido. No caso desta amiga que ten tanta humedad, e que é normal que estea desesperada, eu plantearíame de dicir, pois teño que facer unha inversión, porque eu quero plantar, quero comer a miña propia colleita, non? Quero plantar a miña comida. Entonces, é como, eu preferiría facer antes, por exemplo, os bancales na horta, aínda que tuvera que chamar a un albañil, que eu fixe no seu, pero aínda que tuvera que chamar a un albañil, que mos viñara a facer, e non, por exemplo, renovar os muebles da cociña. Pois imagínate, pois é unha inversión. Ou cambiar o cuarto de baño. Porque hoxe en día cambiar, por exemplo, un cuarto de baño, pois fanche falta ao mellor 6 ou 7 mil euros. Pois para facer os bancales cheganche menos, depende dos que fajas e como os fajas, pero ao mellor con 600 euros ao mellor se fixestes 5 ou 6 bancales grandes ben. Entonces eu plantearíame eso. Unha cousa, o gusano gris, o rosquilla, a larva de típula, non sei o que é, pero si é como un tipo gallinita ciega, iso ven todo no estiércol. Non podes botar nunca á terra estiércol que estea sin madurar. Estiércol que che dan, ou que tes ti, e veña pa a terra. Non se pode facer. Por qué? Porque cando un animal fai caca na súa corte, non? Está na súa corte, no seu establo, e fai caca. Pode ser en riba de palla, que lle poñan para que estea máis cómodo, ou pode ser encima do chan. Caca. As moscas de mierda van á mierda e van a poñer ovos. Esas larvas vanse a criar aí. O sea, iso é un continuo. Cucarachas, moscas, tabáns, zánganos. Hai miles de bichos que poñen os seus ovos na caca dos animales. Entón, ti quitas ese estiércol, lévalo para a horta, e se o botas, o que estás facendo é sementar larvas de bichos. Por iso é tan importante deixar a madurar o esterco. Deixalo madurar ainda que sea, medio ano mínimo. O sea, os de antes sacaban o esterco da corte, e mira que se sacaba esterco porque era o único que había para botar as leiras, non? Tamén se lle botaba argaso, batume, argeiro, botábaselle máis cousas, pero botábaselle o esterco, pero ninguén o botaba así, sacalo da corte e botalo, non? Sacábalo da corte, sempre cando iba a luna crecendo ou luna chea, para que? Para que fervera, e botaba fume, o sea, fervía, favorecías a fermentación do esterco. E o que facían, e o que fan aínda agora, a xente que aínda o fai como se facía toda a vida, como se facía antiguamente, é deixalo en montes pola horta, para que os bichos, para que fermente, para que sea madurado, para que acabe de madurar. Entón, se che dan esterco, busca un sitio da horta onde deixalo olvidado, e dali a 3 meses ou 4, 5, 6, un ano,
É cando podes usar ese esterco que vai a ter todas as vitaminas que ten que ter, pero xa non vai a ter larvas de bichos. Entón, moito ollo con ese tipo de bichos porque posiblemente os esteades sementando ao botar esterco vivo. Nusca, mirei que lle botas de comer ás miñocas e iba un limón con mo, non lle fai mal. Nusca, mirei, que lle botabas de comer ás miñocas? Non lle fai... No, isto Celi de Estremadura ainda lle fai ben. Vouche explicar o porqué. De feito, os cítricos hai nos que poñer a pudrir. Eu poños moitas veces a pudrir. Vouche enseñar unha cousa. Bueno, é que non o podo mover porque senón andan as esporas por aí. Pero ti pos uns limóns, faslle daño, o sea, faslle daño, ti pousas un limón e aprétalo contra unha pedra e faslle así, sin chegar a abrilo, porque senón pudre, non quero que pudra. O sea, isto teño pendiente facervos un vídeo para veres paso a paso como é que se fai. E ti faslle así o limón, non? É como para facerlle daño. E deixalo en un sitio oscuro, e sin humedade ninguna. Aí, olvidado, nunha esquina. Ese limón ou limóns, os que queiras, van a criar ese mo tan característico que é verde ou azul. Ese mo ten os principios da penicilina, o sea, de feito é o mo penicillinum, despois é tratado, o que sexa, pero é un antibiótico. É un antibiótico natural de todo. Ese mo, a ver, non se pode tomar así, pensedes que é a penicilina que nos poñen para as infeccións, pero é o principio activo da penicilina, chamase penicillinum, de feito. As formigas, cando fan un formigueiro, o que fan é criar un hongo que elas necesitan para alimentarse, para facer como que o formigueiro vive en armonía, aparte de criaren outras cousas e tal, o que fan é criar un hongo. Ese hongo combátese con penicilina, o sea, con este polvo, non? Por iso, se te queres librar de formigas, hai que facer este polvo para botalo despois en agua, bueno, despois no vídeo xa miraredes e botarlo por encima onde pasan as formigas. Porque desta maneira as formigas, sin querer, van a levar para dentro, para o seu formigueiro, e van a infectar o formigueiro de penicilina e vai a morrer o hongo. As formigas non lle vamos a facer mal, pero elas van a pensar que ese sitio non é adecuado para elas porque non lle vive o seu hongo e elas sin hongo non poden vivir e o que fan é coller a reina e marchar. Collen a reina, collen os ovos e marchan para outro lado. E ti desfaste do problema. O que me preguntaba aquí Celi Estremadura é que, Celi, é unha pregunta buenísima para a radio, porfa, mándame, porfa, que me gusta, porque é algo interesante. E entonces, por que eu boto as formigas, a composteira das miñocas? A miñoca non lle vai a facer mal, porque a miñoca é un bicho, non é un parásito. Bueno, ao mellor sí que está considerado, pero non o sei, non vamos a meternos en términos de botánica, que desconoso, ademais. Pero as formigas alimentanse de bichocas, o sea, é moi común que na vermicomposteira vayan formigas, incluso que che furen a vermicomposteira para entrar e alimentarse ali, tanto dos desfeitos orgánicos que lle botas para alimentar as formigas, como son restos de fruta, como das propias miñocas, o sea, as formigas comen bichocas, comen miñocas, comen lombrices. Entonces, ao botar o polvo as formigas sin querer van tamén a tocar e van a ter que marchar dali. O sea, como unha maneira de desfacerse das formigas que hai nas vermicomposteiras. Porque recórdovos, con isto xa me vou, porque xa pasou unha hora, Nusca, xa son moitísimas gracias. Teño que deixarvos. Celi, acórdate de mandarme esa pregunta para a radio, porfa, que me mola moito. Cando cambiamos a hora, tes razón, Cris? Pois podémola cambiar, non hai problema. Quedou mal José responder, foiseme a pinza. Ai, Dios mío, que caracolas son. Este canal só en gallego, pero se entra outro, habla en castellano. Espera, Javier, espera que xa che mandeu para a casa. Ala, para tu casa. En castellano che mandé, Javier Gómez.
Bueno, pois nada, é que non podemos alargar isto máis, porque senón isto para mí sería interminable. Moi boa a mermelada de calabaza. Que guai, Pelayo, encántame que vos guste. Bueno, como xa non sei, que estaba falando que se me quedou algo sin contestar sinto moito, todas as preguntas que me facedes chegar, eu de verdade encantada. Unha cousa, as miñas clases presenciales serían unha cousa como isto. O sea, sería algo igual a isto, a este directo, pero presencial. O sea, contestaría as vosas preguntas, falaríamos de certos temas, de como facer cousas e tal, pero non estaría xa tan apurada a falar, como que non quero vos contestar a todo o mundo e non podo, o tempo pasa, é imposible. É que é imposible. Boas tardes, eres unha biblioteca que pecha ás 9 en punto, xa son as 9, así que xa me vou a marchar. José Luís, de Vilanova, moitísimas gracias por estar aí, que ademais estuvestes toda a hora, porque estabas ao principio, e estás agora tamén para dicirme chao, así que moitísimas gracias por estar aí, José Luís. Teño que deixarvos, eu tamén marcho que teño que marchar. Miña querida xentiña, como vos digo sempre, pa semana vémonos outra vez. Vamos a cambiar o horario, vamos a facer caso a Cristian, porque así como se me fai tarde a min, tamén sei que se vos fai tarde a vos. Quería preguntaros aquí, e foiseme a pinza, pero vámoslo a cambiar para as 7, porque agora xa desde as 6 da tarde xa estamos todos na casa. Entón, canto antes fajámoslo directo, antes podedes ir a cenar, a mirar a peli, a descansar, a estar no sofá ou a preparar as cousas para mañán ir traballar e tal. Entonces, pois nada, saludiños, boas noites, feliz semana, que che vaya ben bonito con todos os teus proxectos. Moitísimas gracias, Susa. Que guai. Estaría toda a noite escoitándoche, eu toda a noite tamén con vos. Nada, pois mejor a las 7, sí. Yo tamén. De todos os xeitos vou a facer por Instagram unha encuesta, porque non sei facela en Facebook. Si sei, tamén a poño en Facebook. E miro, é moi interesante lo de los limones. Sí que é moi interesante, Cando faga o vídeo para poñer no meu canal de YouTube, xa sabedes que os meus vídeos non son cortos, pero son moi explícitos, explicadiños a detalle, e explicareivolo mellor. Bueno, pois pensade que vamos a cambiálo xa para 7, vale? O sea, que domingo vémonos aquí de 7 a 8. E vou a poñer o aviso de que vamos a estar en directos antes no Instagram para que vos avisen e hasta as 9, claro, a 7, sí. E nada, e despois hai de facer unha encuesta por Instagram e se podo tamén por Facebook. Que sepades as que estades aquí, se non me seguides en esas canles, estaría ben, porque sempre poño cousas diferentes. Non poño de todo en todos os lados. Ás veces fago directos por Facebook, normalmente porque está a miña nai ou así, e facemos así que se queredes seguirme, pois Nusca Chousa, así como sona. Xentiña, biquiños, portádevos ben e sede moi felices, que teñades unha moi boa semana.